Boa tarde a todos e todas, grazas por vir a esta terceira gala do fútbol da Costa. Bueno, antes de nada tamén quería dar as grazas a xente que pasa na Costa, que siguen confiando en min para este tipo de historias, e eu, verdade, estou encantado porque independentemente de onde pasa unha semana, eu sigo sendo un máis da Costa. E ademais estou encantado porque estamos nunha fin de semana onde temos final da Copa da Costa, un pouco como o broche final, a tempada, de como facer balanzo do que foi todo este ano de fútbol. E a Copa da Costa do Vigor nos debería servir para decatarnos da importancia que ten este produto que entre todos mantedes vivo, non? Hai uns días tiña a oportunidade de falar en Coruña con xente que ollaba cara o fútbol da Costa con bastante envexa. E cada vez que eu reflexionaba sobre a cantidade de medios de comunicación que siguen a cotío o mundo do fútbol costeiro, neste caso, dende ali de Coruña, falaban con envexa, non? De poder ter algo así, con tanta xente volcada, de ter unha competición como a Copa da Costa, que, como me dicían, aló, a capitán, esa é a Copa. Pero isto é unha Copa de que sexa, un apelido detrás, a Copa de, esta é a Copa. E iso é noso, non? E afortunadamente, pois eso, ten moitísimo seguimento e afortunadamente conta con xente como todos vos, deportistas, seareiros, patrocinadores, xornalistas, que axudades a manterlo vivo, non? O caso desta xente de que pasa na Costa é curioso, non? Porque unha xente absolutamente volcada con todo isto do fútbol costeiro, e a verdade é que é chamativo, porque tampouco que sexa xente que así a simple vista che pareza que son moi futboleiros, non? Coido que, exceptuando a Óscar Santos, que está por aí atrás en tarefas de intendencia, e que din que era moi futbolista, que se xa desde Vimianzo xa verede, non? Depois o resto do plantel, non parece. Alberto Pose é un rapaz, pero pinta de futbolista non ten. Jorge Pari, Jorge, é moi bon fotógrafo, pero eu non vin xogar ao fútbol. Direi que non está entre os 100 mellores futbolistas que vi na miña vida. Entre os 110.000 tampouco. Está o Baldo, que está ali ao fondo. O Baldo era bo. Pero de repente fixose vegetariano e empezou a comer kilos, non? E dixi, o Baldo, dixo que vai unha vez. O sea, se ves como están as vacas, macho, xa te das conta do que fai a erva no corpo, non? E ti veña a ser vegetariano. O meu caso xa prefiro, eu non estou a que pasa na Costa, pero me sinto da familia. O meu caso no fútbol é moi particular, porque eu xoguei durante moitos anos a baloncesto, e de súpeto dixen, bueno, cando deixas un deporte, os que practicarades un deporte durante moitos anos, daríades conta que de súpeto deixas e te apetece seguir facendo deporte, pero algo distinto. E eu xogaba de vez en cando o fútbol e dixen, xogar o fútbol, ben. E cheguei a debutar no fútbol da Costa. Debutei no Corcubión, que é un deses equipos onde, de verdade, tens que ser moi malo para non che fajan sitio, de verdade. Me aprobas o meu, non? Eu debutei no Corcubión. En concreto, debutei nun Muros Corcubión. Isto é primicia, que estou dando aquí, isto non debutei nunca. Debutei nun Muros Corcubión. Adestraba o Corcubión un grande da Costa, Manín. E vai Manín me levou convocado. Cheguei ali a banquillo. Tampouco íbamos a chegar a Soballar, non? E chegados, cuido que eran minutos 60, 70, vai Manín, rapaz, ven pa aquí. Tira que xogas. En pouco momento. E dixo, bueno, eu xogo en banda. Eu en banda dereita, porque eu era rápido. E punto. Eu era rápido. Tiña a voz zancada. De que xogas? En banda. En banda donde? Dixo, bueno, pode xogar de lateral dereito, pode xogar en medio campo pola dereita. Son así, como fai Manín, acariciouse así a barbilla e dixo, medio centro. Medio centro. Foi un partido que, de verdade, foi como se fose a rede en Roland Garros. O sea, me pasei correndo por o campo de fútbol de Muros, vendo pasar o balón por riba da miña cabeza todo o partido. Foi onde descubrí que unha vez, deixando o balón de baloncesto, o meu era o ciclismo. E deixamos hasta aí o tema do fútbol. Pero que imos, afortunadamente, xente que mantén vivo, todos e todas vos, e grazas a eso, pois temos esta terceira gala que imos comezar xa, e para comezar todo isto, pois eu doulle paso ao meu amigo Ubaldo, que aparte de ser un gran futbolista, ata que se fixe vegetariano, é que se encarga de mandar todo este tinglado. Un aplauso para o Ubaldo.
por estar aquí, a verdade que sentir un pouco que nos convertimos en punto de encontro do fútbol da Costa está moi ben, que además nos fai falta unha referencia na bisbarra para unirnos, non? Que moitas veces un está ali na aldea de Cormio, outro na aldea de Umbría, outro na aldea de Esteiro, e poucas veces confluen un pouco as miradas. Este ano, co tema do álbum, sí que houve posibilidade de xuntarnos, pero bueno, nos alegramos tamén de que isto sirva para que nos veamos un pouco as caras. Que pasa na Costa leva 7 anos xa, ainda que parece que non, con esa idea de vertebrar a Costa, de arriba a baixa, non? Que a xente de Malpica saiba que en Muros hai tamén un equipo de fútbol base e que a xente de Muxía saiba que en Carnota tamén hai xente preocupada por isto, non? Evidentemente, nos temos fútbol, o sea, temos sociedade, temos política, temos un pouco de todo, temos máis de fútbol, máis cousas que fútbol, pero isto de algún modo é o motor de que pasa na Costa e isto, o fútbol trascende, non, do deporte. E iso é unha cousa que, o que dicía Fran, cando intentamos explicar por aí adiante por que o fútbol da Costa ten tanta potencia, porque isto non é deporte, isto xa é algo social e esa é a verdadeira importancia. Esperemos que a festa do domingo sexa tamén un evento grande, ver as mozas dos xogadores todas guapas, ver a xente implicada, eso é unha maravilla e é algo que temos que cuidar, non? Antes de seguir, quero agradecer a todo o equipo de deportes que pasa na Costa, non só a Gran Óscar Santos, a nosa alma mater, a Jorge Parri, Alberto Poche, David Castro, Pablo Varela, Manolo Corredora, que nos axuda tamén aí, Anxo Garrido, unha marea de xente que está aí detrás sempre facendo que todo isto sexa posible. Hai que agradecer, como non, a Concello de Umbría, que nos acolleu de maravilla, e, bueno, que dicir de Fran que é unha máquina. Por que fixemos esta gala este ano? Este ano en Santa Comba foi o éxito que fixemos ali para a presentación do álbum de Cromos, e un bo día, un mal día para un dos nosos integrantes. Estábamos falando Alberto Pozo e Jorge Parri máis eu, e Jorge Parri nos dixo: joder, me faría unha ilusión facer unha gala, tío, e dar os premios da Costa. E dixemos: ti mandas todos detrás de ti. E aquí estamos, gracias por vir, e creo que Parri o merece. Aí, xusto cando xa tiñamos decidido, a Asociación de Clubes mandou un correo: pois hai alguén que queira organizar, como fai todos os anos, hai alguén que queira organizar a final da Copa. Nos pensamos un pouco, levantamos a vista, que é algo que nos gusta facer, e dicir: carallo, vai vir un señor de Santiago e vai dicir: carallo, ali na Costa son duros, non teñen unha gala, teñen dúas. E dixemos, intentamos salvar as nosas diferencias e propuxemos a Asociación de Clubs facelo conxuntamente. Finalmente, o nome leva o nome da terceira gala porque organizou tamén a Asociación de Clubs. Finalmente, lamentamos non ter ninguén aquí que represente a Asociación de Clubs, e realmente lamentamos que esa Asociación de Clubs non sirva realmente de elemento unificador. Estes días estamos vendo con problemática para a final de Copa e non hai un ente no que poida facer de interlocutor entre unha cousa e outra. Lamentamos e creemos que eso é importante, que nos unamos entre todos para poder ir á federación e botarle unha bronca, non seriamente, que non sexa uns de un lado, outros de outros, que vayan por separado a votar. Sempre estamos con ese tema e creemos que é importante. Outra cousa, para defender o fútbol da Costa, o fútbol da Costa ten 50 anos e hoxe, no día de hoxe, queríamos facer ese evento que nos sirva para recordar todo o potencial que temos. Houve boas iniciativas en Baio, a xente de Baio é unha maravilla, na Ponte do Porto tamén houve iniciativa dunha homenaxe aos seus veteranos, en Naxe, pero non houve un evento que nos agrupase a todos e que recordase todo o potencial que ten o fútbol da Costa. Entón, nós o que queremos un pouco é render esa homenaxe, aglutinar a toda a bisbarra do fútbol da Costa e facer unha mención especial aos seus equipos fundadores que siguen en competición. Alá polos 64 comenzaron a xogar e ainda están. Hai outros dous que non siguen en competición, pero bueno, queremos facer fincapé nestes 6 equipos, que logo lles daremos un premio. Vamos a dar 34 premios. Sí que vamos a intentar ser rápidos cando subades e baixemos, porque senón botamos aquí toda a noite.
Houve un pequeno comité de que pasa na Costa só por os nominados, pero tens que ter claro que as votacións 142 personas relacionadas co fútbol da Costa, entre o equipo de deportes, especialistas e xornalistas do fútbol da Costa, siareiros, colaboradores, 3 membros de cada equipo, que non se enfaden un capitán se chamamos a outro porque temos máis confianza ou algo, 3 membros de cada equipo, houve algún que non quixo votar, non sabemos ben por qué, pero 3 membros de cada equipo votaron, o sea que nos non decidimos nada, as votacións son as que son, e son o máis abertas e o máis plurais, e xa veredes os premios porque son os máis xustos posibles. Agora ben, nos chamamos ali o presidente de non sei onde e ese presidente veu o seu equipo, evidentemente non foi a ver todos os partidos da Liga da Costa, non salen pola tele, entón moitas veces as votacións van pola trayectoria e non tanto polo ano, non? E hai veces hai algún que nos dixo como nominastes a este, se este fixo unha temporada horrible? Pois é un pouco mesturando a trayectoria e o día a día. Vamos facer mención tamén ao álbum de cromos. Bueno, logo igual hai unha sorpresa que nos darán por aquí, pero vamos a deixar no aire. Vamos facer mención tamén ao álbum de cromos, creo que todos estamos encantados co álbum de cromos, ver a Lourido aí, ir a implementalo con 4 cromos seus que conseguiu con sudor e lágrimas, a que nos imprima para regalarlle unha nai, outra boa, outra, eso non ten precio, que nos vexamos ali xentes de 30 e pico coleccionando os cromos cativos, foi unha maravilla. As estrellas da Costa vironse perfectamente representadas, como dicimos, consideramos que é un éxito e temos que dar as gracias aos 40 puntos de venta que cuidaron dos nosos cromos e que se volcaron de maravilla ca promoción, ca difusión e ca venta, e os patrocinadores, como non podía ser de outro xeito, que sen eles tampouco sería posible. E a Sportcrom, a empresa de Vigo, que tamén colaborou de maravilla, pero estamos tamén en futboldacosta.com cas ligas, en copadacosta.com cas copas, na app do Fútbol da Costa, que esperamos que por ano que ven estea un pouco máis desenvolta, que coxea de alguna maneira, e temos que agradecer aos patrocinadores, que sin eles hai aquí moitos que van subindo a entregar os premios, sin eles non sería posible. Nada máis, e que isto sigue rápido. Juan Cerqueiro, que gran alcalde sempre debo aí. Un día levaremos por bo camiño. Bueno, pois imos a comezar a entrega de premios, como vedes por aí, hai moitos premios que entregar, grazas á colaboración de Vicky Rivadulla, dos Oleiros de Buño e tamén o Concello de Malpica. Imos render unha homenaxe a 50 anos do fútbol da Costa. Imos ver un vídeo, este vídeo, donde se lembra pois que en 12 de abril do ano 1964 empezaba a rodar o balón en Carvalho, en Quintáns, no Concello de Buxía, en Ponteceso e Laxe. Os 4 partidos inaugurais foron un Poniente 0, Fisterra 2, un San Isidro 5, Porteño 1, o Ponteceso 0, C4 e o Laxe 3, Baio 1. Era unha liga de 8 equipos, e 6 deles ainda están en competición, e a eles hoxe que pasa na Costa queren premiados. Non hai que quitarlle mérito a San Isidro e a Poniente, que son os dous equipos que xa desapareceron, e daqui un deles sigue funcionando no seu equipo de veteranos. Queremos que suban aquí arriba Luis Porto e Xosé María Lema Suárez, por favor, un aplauso para eles. Son os máis importantes investigadores da historia do fútbol da Costa. Temos o traballo recente que acaba de sacar Luis Porto, xunto con seu sobrinho Héctor Apose, o libro Mar de Paixón, no que ademais teño que dar as grazas que tiveron o detalle de querer contar tamén a miña colaboración. E tamén Xosé María Lema Suárez, o seu Historia do Clube Deportivo Baio e da Liga da Costa, que foi publicado xa no ano 89. Imos estar atentos ademais porque coido que en colaboración con Chema Rey vai a sair en breve os 50 anos, na edición dos 50 anos do Clube Deportivo Baio e da Liga da Costa, por certo. Bueno, pois Luis e Xosé María van a facer entrega dun balón realizado por os Oleiros de Buño, a colaboración do Concello de Malpica e a bondade de Miguel Ángel Fernández Mirás e de Alfredo Cañizo, membros históricos, e van a entregar estes balóns a membros históricos dos 6 equipos fundadores que seguen en competición: o C, o Fisterra, o Laxe, o Ponteceso, o Porteño e o Baio. Van subir todos eles xuntos
Imos a botar un vistazo a ese vídeo e mentres van subindo polo CED a presidenta Elvira Freire, Belén e un dos veteranos do equipo, Cerviño. Tamén queremos que suba aquí no Fisterra o presidente Laureano, Don Laxe Toni, e máis o pai Toni Lema, polo Ponteceso, o seu presidente Parga, polo Porteño, o presidente Ordóñez, e polo decano, o Baio, un dos que está recuperando esta historia, Chema Rey, o presidente. Un aplauso para todos. Facemos entrega deses agasallos e mentras vimos contemplando ese vídeo desa homenaxe dos 50 anos do fútbol da Costa. Bueno, pues facemos entrega a esos seis supervivientes a primeira Liga da Costa, en primeiro lugar a Unión FBC. Facemos entrega dese agasallo, entrega a Luis Porto, tamén a Olaxe. Facemos entrega a Olaxe deste agasallo, ao Ponteceso, tamén un dos fundadores desa Liga da Costa, Ponteceso. Homenaxeados desta ocasión, como no, o Baio, fundador, o Baio, recibe tamén ese agasallo. E tamén Fisterra, unha representación do Concello de Fisterra vai recibir, non estaba xo connosco aquí Laureano, o presidente do Fisterra, pero vai recibir tamén o Fisterra ese unha foto de familia. Pois aí queda esa homenaxe para a historia, esos 50 anos de fútbol na Costa. Por aquí un momentinho, porque me soplaban por aí que coido que tamén hai alguna cousa para eles. Coido que está por aí o director da orquesta, o Valdo Cerqueiro. Imos facer tamén unha entrega dun agasallo a eles dous por ese traballo, por esa comunicación. Por este traballo que era feito, porque a verdade toda a recopilación de datos foi inxente e a verdade é que merece desde logo todo o respeto do fútbol costeiro. Así que un aplauso e gracias por vosso traballo. Bueno, pues imos co fútbol base, porque desde que pasa na Costa queren destacar tamén todo ese traballo formativo, toda esa importancia que hai que dar ás categorías inferiores. Grazas a eso e a esa vontade que pasa na Costa se van a entregar dous premios. Un que foi escollido pola xente, repito, de que pasa na Costa e outro polos votos de 150 persoas
que amosaban, pues eso, que eles consideran que se deberían levar ese premio ao fútbol base. O premio especial, o escollido por que pasa na Costa, o que é patrocinador real de Seguros de Ponteceso, por compromiso cos nativos, por a implicación de unha conta que non ten respaldo dunha infraestructura completa de clube, solamente teñen esas, que solamente, entre comillas, solamente teñen esas categorías inferiores, non teñen un clube de referencia arriba como pode ser Dumbría, o Xallas de Santa Comba, o Fisterra, o Baio. Bueno, pois, ademais, de por todo iso, é un dos clubes que máis fichas de base ten, con máis de 100 nenos xogando, unen os cativos de todo o concello baixo o mesmo escudo, e desde o ano 2007 teñen 6 equipos en diferentes categorías. Así que o premio especial de Reales Seguros de Ponteceso ao fútbol base é para os miúdos de Lugo. Vai a recibir o premio Pinto 2 minutos. Un padre centro da pista que estamos unidos. Pois hai esa homenaxe tamén para a xente dos minutos. E ademais, pois hai que entregar o primeiro premio Calvo ao fútbol base. Este sí que foi escollido por esa votación de 150 expertos, que se pode dicir, xente do fútbol da Costa, futbolistas, xornalistas, un colectivo bastante variopinto. Bueno, pois o clube que mellor traballou neste curso as súas categorías inferiores vai sair dos seguintes nominados, que son Cabana, Tumbría, Outes e Corme. O gañador, e ademais o foi, por unha ampla maioría, é o Dumbría Clube de Fútbol. Estando como estamos en Dumbría, hai dúbidas sobre quen sube a recoller o premio. Parece que xa se deciden. César Ferrío, home de mando, dixo sube este. Óscar Reis sube a recoller este premio. Gracias. Bueno, seguinte premio, vou invitar a que suba aquí ao escenario a Pablo Varela, posto que hoxe non temos ningún representante da Asociación de Clubes do Fútbol Costeiro, unha gala de homenaxe, pois os 50 anos do Fútbol Costeiro non está a Asociación de Clubes da Costa da Morte. Deben estar nunha reunión da FIFA, ou hai que saber o que. E vou deixando isto. Vai facer a entrega dun premio que, bueno, estes argallando aí no Facebook da Liga da Costa, a lo largo de toda a tempada, se encarga de dinamizar este Facebook da Liga da Costa. E neste caso é para entregar o premio Calvo ao máis entendido. Alguén dirá, non se dá un premio ao máis entendido. Bueno, pois o tipo que máis veces acertou a porra da semana. E o premio Calvo, o máis entendido, vai entregar aquí o meu amigo Pablo Varela, é para Antonio Trillo Canosa. Un aplauso para él. O que máis veces atinou esa porra, xa falaremos logo, que se facemos unha quiniela a medias, e a ver se tes o mesmo ollo. Bueno, imos co premio Muebles Carrasco, o equipo máis deportivo. O gañador foi o Mazaricos. E para entregar este premio non pode estar aquí hoxe connosco Chicho. Supoño que boa parte do fútbol costeiro respirará tranquilo, porque todos lembramos cando Chicho era presidente do Carnota, como se xuntase onde había varios xogadores do fútbol da Costa, fichábamos a todos. Só que poder respirar tranquilo. Non está Chicho, dende aquí mandamos unha forte aperta. Vai entregar este premio do equipo máis deportivo Jorge Parri, un dos membros do equipo de Que Pasa na Costa, que lle entrega o premio ao presidente do Mazaricos, Fermín. Vamos a estirar o aplauso un pouco máis, que está chegando por aquí. Bueno, pois, imos falar do álbum de Cronos, tamén, porque foi un dos grandes éxitos da tempada, foi un auténtico furor,
Vestedes a sorte moitos de vos, dos que sodes futbolistas, de poder ter aí un cromo que quedará para a posteridade. Poderes dicir a vosa descendencia que fostedes xogadores do fútbol da Costa. E como dicía antes o Baldo, hai historias curiosas como a de David Lourido, que estáche tocando todos, hoxe, David, pero canta xente colleu tantos cromos e foi aí plastificados para entregalos á familia. Só ter un bo detalle. Non sei canta pasta tivestes que gastar para conseguir todos os tus cromos. Pero aí estivo plastificou o cromo, entregou os canais, coa boa, a tía, a moza, entregar a moza, por suposto. E aí estivo David, bueno, o máis por estilo Balotelli, que non sei se vixe iso outro día, Balotelli que leu o álbum de cromos mundial, en todos os sitios onde había que pegar cromos dos xogadores de Italia, puxo os 20 e tantos Balotellis. E así foron de volta. Bueno, o que vimos, como dicía antes, aquí en Ubaldo, houve cerca de 100 persoas, cerquinha de 100 persoas que remataron o álbum. O sea, que teñen ese tesouro para a eternidade. Antes de entregar ese premio dos que remataron o álbum de Cromos da Costa, vamos coñecer un poquinho que opina a xente da Costa desta iniciativa do álbum. Dentro de fallaron os subtítulos pero todos estaban absolutamente de acordo se que fora un cañonazo a iniciativa. Bueno, pois hai que entregar un premio con respecto a este álbum de Cromos da Costa. Como os dicía, cerca de 100 persoas, cerca de 100 de vos fostedes os que completaxedes ese álbum, e hai premio. Hai un premio que vai a seguir a entregar domingo o premio Electrochouza 21 de Carnota ao que completou ese álbum de Cromos. Pero as vai subindo domingo, antes temos unha conexión en directo. Os premios non se dan así, show. Os premios requiren que haxa unhas formalidades. Así que vamos conectar agora mesmo, repito, insisto, en directo, cos compañeros de Que Pasa na Costa Televisión para ver se sabemos xa para quen é ese premio ao que completou o álbum de Cromos da Costa. Coido que está por aí o reporteiro Javier Navas. Buenas tardes, estamos aquí de novo ante o notario de Corcubión para facer un novo sorteo. Desta volta vamos a facer o sorteo por completar o álbum de Cromos da Costa e temos o patrocinio de Tien 21 Electrochouza Carnota. Moitas grazas polo patrocinio e o gañador ou gañadora deste sorteo que se vai levar unha fantástica PlayStation para a súa casa. Aquí temos os números todos. E aí tenes que cando digo que están todos é un bote de Colacao. Sorteo en xeral. Van todos os papeliños, non hai trampa, vamos a quitar un pouco. E como non temos mano inocente, vou facelo eu, que estou moi arroxado de inocencia, pero está todo grabado, así que non hai dúbida. Introducimos a mano con dificultade. E o premiado ou premiada é o número 62, 62. Sorpresa, agora teño un listado na mano. Vamos a comprobar a quen corresponde o número 62, 62. O número 62 corresponde a Sergio Collazo Mato, Puyol, do San Lorenzo. Parabéns, Sergio, eres o agraciado dunha fabulosa PlayStation 3, cortesía de Tien 21 Electrochouza Carnota. Moitas grazas, nos emplazamos para o seguinte sorteo aquí diante da Lotería de Corcubión, que non hai.
Sube Sergio Collazo Mato, Puyol, portero de San Lorenzo, entrega premio Domingo de Electrochoca 121. Debería entregar el premio de la crisis, si no, parece que está de salir haciendo algo ilegal. Hay que recordar que ahí dentro va una tía 21. Perdón, una policía. Como vedes que pasa na Costa, unha empresa que está a último na tecnoloxía, como podestes comprobar, insisto, co bote de Cobacao, e demais medios de precisión. Bueno, imos a ir subindo xa un poquinho a intensidade dos premios, non? Imos ir, por exemplo, co premio aos pichichis e aos porteiros menos goleados. Vai haber un premio por liga, únicamente que hai unha modificación preferente de primeira autonómica, o que daban un pouco pilladas, ao final, competir en xuntas. Así que, en primeiro lugar, como nos dicía antes, todo isto tamén se mantén grazas aos patrocinadores, para os que pedimos un forte aplauso, que son a Estación de Servicio Bazarra, Clínica de Fisioterapia Casar, como Fútbol Táctico, Representación de Sport, Seguridade de Gestión, Reale e Atrio Proyectos, ademais de soloporteros.com, que ides ver dentro un rato, nos cedeu unhas luvas e con iso, bueno, párense cualquier tipo de chuta a porta. Imos comenzar a entrega, imos categoría por categoría. En primeiro lugar, o Pichichi da preferente e da primeira autonómica. Patrocina o premio Chuminadas o Rollo, vai entregar ese premio Carlos, o responsable de Chuminadas, o gañador é Óscar Suárez, dianteiro da Malpica, con 22 tantos, o ganador. Non é os casos, Don Malpica. O porteiro menos batido da preferente da primeira é un premio que patrocina Aluminios Dumbría e Soloporteiros. Vai entregar meu amigo Víctor Aulleiro e o gañador Víctor Trillo. E onde estás? O premio é para unha casa, neste caso para Julián, o meta de Dumbría, que son que se caixou en micrófonos. Aí está o premio, xudamos para que vos vexan ben esa luva que se le entrega con seu nome, o nome do equipo. Julián, con iso non pode entrar un gol, Unha noche podían dar a parella, polo menos, pode quedar mal inflamada, parece. Imos con Pichichi da segunda, o premio que vai a entregar xente de Atrio Proxectos, en concreto Manuel Varela. O premio vai a gustar a Manuel Varela, sofanista de cuna, e lle vai a entregar a outro xogador do sofá, neste caso a Raúl, que anotou 28 tantos. Imos entregar outra luva, neste caso ao porteiro menos batido, moi disputado. Quedou a piques de levar ese premio Joselu, que encaixou 47 goles en 34 partidos, pero con 46 en 34 partidos, o premio é para Gato, o porteiro do Outes. Vou usurpar eu o posto de Damián. Felicidades. O primeiro lugar, a Superluva dos Olimpeiros, para Cato, porteiro do Outes. Bravo. O Pichichi
Pichichi da Terceira, un premio que patrocina as representaciones Juan. Vai a subir aquí o presidente do Baíñas, Juan Silva, para entregar tamén un premio a outros seus xogadores. Está Juan, este ano non fundamos ningún clube, non? Juan é así. Aquí te levantas o domingo e vos fundar un clube a subir para arriba. Foi o que fixemos con Baíñas, verdad? O premio é para un dos tesouros que tes aí no teu equipo, non sei se cho quererán rapiñar. Ten cláusula. Tanto. O está concretando. Javi Suárez, 24 goles, muchísimo más. Ahí está ese premio para Pichichi da Terceira, Javi Suárez. El premio para o porteiro menos batido da Terceira, premio tamén patrocinado por Solo Porteiros e por Vitureira, o vai entregar Anxo Garrido. Neste caso é para Isma, o porteiro do Montelouro, con 23 goles encaixados, o meta máis seguro da categoría. Por aquí, vai a subir tamén Joana, porque temos que entregar o premio, non, Anxo? Temos que entregar. Pois é un premio da familia, bueno, neste caso, como vedes, xente do Cerqueda. Sube por aquí, Anxo. Sube por aquí. Está por aí, Joana. Onde está Joana? Está todo Joana. Tienes que entregar o premio igual. É o primeiro premio Vitureira, regate e gol. Sae desas colaboracións que fixestes xeito de videoentrevistas, que podedes disfrutar que pasa na costa.com, e o desafío era ver quen daba máis toques ao balón. É así, non? Bueno, pois o que deu máis toques ao balón nesta campaña foi Manu Villamet. Imos ver ese vídeo donde Manu Villamet empezou a darlle toques ao balón, e cando lle deron a play, e o play non quería, e aí está Manu Villamet. Nunha desas videoentrevistas que realizaba aquí Anxo Garrido, e que nunha destas entrevistas colleu o balón e empezou a darlle toques. Isto é o que se fai normalmente cando presenta un xogador de fútbol. Creo que cando hai anos os vellos veían a presentación veían un tío así e dicían: Dios, que boa é! Que boa, ten calidad. Os 3 días estaban na tribuna en Riazor: Manta! Xa con criterio é variable, non? Manu seguía dando toques. Cantos toques lle deu? 110 toques, podedes ver, seguiría aí dando toques. Está por aí Manu, que sube Manu, sen balón, porque... E sigue, Manu sigue dando toques, máis toques, e sigue, o sea, eu creo que chegou a 110 e dixo, vou ir a cear, e non me van botar primeiro na casa. E vedes, sigue Manu aí, veña, aí dixo, bueno, hasta que chegou. Un forte aplauso para Manu. Bueno, imos con máis premios. Como vedes, xa isto vai quedando valeiro, quedan os percebes máis grandes, algúns os pequenos, e tamén están os furtivos dunha mala costa. Están quedando as pedras limpas, con tanto percebe que estamos repartindo esta vez. Antes de nada, imos ver un vídeo desas entrevistas que facía tamén que pasa na costa David Castro, un vídeo editado por Gaby Ferrío, para pulsar a súa opinión, non? Antes de que saibamos que van a ser os gañadores dos seguintes premios. Imos quedar con este vídeo.
Quedará aquí ese 11, faremos a foto e veremos que pasa, porque pode que haxa alguna que outra sorpresa. A votación foi, como explicábamos e levamos explicando durante toda a gala, escollida foi unha votación entre 150 persoas que están vencelladas ao fútbol na costa. E a que ademais non puderon votar polo seu propio equipo, a diferencia do que veíamos neste vídeo, onde barrían para casa, non? Bueno, houve moitísimos nomes. O que coñece absolutamente a todos os que hai no fútbol da costa, porque ademais os fotografiou a todos e sabe Dios cantas veces a cada un deles, é Jorge Parry, que vai ser que suba hasta aquí para entregar estes premios a unidade de la costa. Imos comenzar. Como vedes, vai saindo aí cada unha das posicións, quen gañou, quenes quedaron as portas e os votos que tivo cada un. Os nominados para o premio Calvo ao mellor porteiro da costa son Gato, do Outes, Pombo, do Malpica, Julián do Dumbría e Buki do Sofá. Con 34 votos, o gañador foi Julián do Dumbría. Julián, que hoxe vai ser a casa de Percebes. Aí está o porteiro dese 11 da Costa da Morte. Os nominados: Gromo, Percebe, Gorra de Tío Mindeu. Estarán dicindo en casa, xa aquí nos trae Percebes, podías traer cos outros, Temos porteiro, imos algo. Mellor lateral dereito da Costa. Nese premio Calvo os nominados son Pichi do Soneira, Rubén Forján do Xallas de Santa Comba, Adrián do Malpica, Arturo do Outes e Matías do Camelle. O gañador, con 39 votos, Rubén Forján. Lateral dereito do Xallas de Santa Comba, porteiro do Dumbría, lateral dereito do Xallas. Non, vai empezar o pique do partido, Despois discutimos onde nos picamos. Vou poñer un paralín, se non os tapo. É que entre sair na foto contigo para ir, non é color. Premio Calvo ao mellor central. Estes son os candidatos: Miguel Torrado do Corme, Alejandro do Corme, Víctor Vecino do Zas. Vamos, do lateral esquerdo, eu xa onde lanzo. Premio Calvo, mellor lateral esquerdo: Oscarito do Dumbría, Manu Casal do Malpica, Pereiro do Zas e Chinda do Castrín. O gañador,
con 39 votos, Óscarín, do Dumbría. Se le falla entrega do premio Jorge Estorbas. E aí está, ese premio para Óscarín, lateral esquerdo do Dumbría. Agora sí, imos con premio mellor central. Xa quería sacar un central, todo este ano con Fernando Vázquez, todo se pega. Miguel Torrado, do Corme, Alejandro, tamén do Corme, Víctor Vecino, do Zas, Dani Rama, da Esteirana, Aarón Fernández do Dumbría e David Castro do Malpica. Os centrais desta selección, que como vedes, moi pouca diferenza de votos entre eles dous, máis diferenza entre eles e o resto. Bueno, pois con 51 e 50 votos, os gañadores Alejandro do Corme e Aarón Fernández do Dumbría. Está entrega ese premio, os dous centrais deste 11 ideal. Decíamos 51 votos para Alejandro, 50 para Aarón Fernández. Imos co premio Calvo o mellor mediocentro. Hai que buscar un motor este equipo. Bueno, pues os mediocentros saíron escollidos desta serie de nomes: Jota do Dumbría, Baba do Soneira, Jesús dos Añas de Santa Comba, Brais do Corme, Lucas tamén do Corme e Juan Bello do Malpica. Como vedes, 50 e 43 votos e un titular, e é que o motor da selección da Costa vai ser un motor de Corme. Gañaron Brais e Lucas. Para que puedan profesional a este equipo, os dous xogadores do Corme, os que saíron escollidos, repito, con 50 e con 43 votos respectivamente Brais e Lucas. Usamos para a foto aí. O premio é foto, claramente. Aí está, os dous mediocentros. Entón, este equipo montado, imos continuar, porque hai que buscar ao mellor interior dereito. O premio Calvo, ese interior dereito, está entre Toro do Dumbría, Alex da Esteirana, Juan Chans do Corme e MC do Valle. Gañador, amplamente, en un currículum moi extenso, e dos grandes da Costa, Toro do Dumbría. Aí está Doro, dicía un currículum extenso, algunhas copas da Costa se me tocou entregarlle, non sei se ten ganas de seguir coleccionándoas a partir deste domingo. Aí está Doro, ocupa ese posto de interior dereito, imos con a outra banda, de interior esquerdo, os nominados Josiño da Esteirana, Xexo do Muros, Toniño do Corme e Aitor do Fisterra. Votación apretada. O interior esquerdo será Aitor do Fisterra. Tamén o nome de Aitor, quero recoller vai tocar xogar pola dereita, me parece ben que na miña na esquerda non sei nos darán prestacións. Aí, por lo menos, se señor o cromo, porque saibamos que era o premiado
Hai dos, oficial, 34 votos. Xogamos con 10, somos moi chulos. Imos cos mellores dianteiros, que a parella escollida vai sair de Quique Paluca, da Esteirana, Óscar Suárez, do Malpica, David Blanco, do Zas, Raúl, do Sofá, Javi Suárez, do Baíñas e Adrián Macai, do Dumbría. Máxima igualdade imposible, a hora de escoller quenes foron os dous dianteiros, non foron outros que Javi Suárez, do Baíñas, e Óscar Suárez, do Malpica. Dianteira de luxo, que vai asegurar goles, viñen de recoller ese trofeo, os respectivos trofeos a máximos goleadores nas súas categorías, e agora tamén nese 11 ideal do fútbol constructivo. 27 votos para ambos os dous, un poquinho máis atrás, con 32 votos, Adrián Macai. Pois este é o noso... Javi, o único que non ten cromo. Bueno, Javi está sin cromo. Aproveitamos e facemos agora máis fotos e xa convalida. Bueno, pois ese é o noso 11 da Costa, se nos parece ben, formade, foto de familia, foto de todos xuntos. E imos facer esa fotiño. Se falta un posto que era extremo esquerdo, xoga para Ricky, un programa de gol. Aí está esa selección. Esta selección vai ter percorrido. Vou aproveitar para ir chamando a Alberto Pose, un dos integrantes do equipo de Que Pasa na Costa. Forte aplauso para él. Antes de que baixe o 11 do ese año, ten que facer un anuncio. Bueno, pues antes de nada, moitas gracias a todos por estar aquí. Temos o mellor 11 que foi elixido por todos vós para representar un pouco os mellores xogadores que este ano xogaron na Liga da Costa, e pensamos que deberían de ter un partido, se eles queren e as súas obligacións deportivas o permiten. E, bueno, o 26 ou 27 do mes que ven enfrentaránse ao Fabril, elixiremos un sitio na Costa ou en Algondo. Se non te escolles sitio... Entón, claro, se eles queren, pois... xa estamos liando, a ver. Dá a oportunidade de enfrentarse ao Fabril, estamos pensando no Deportivo, pero, bueno, non podo ser. E, bueno, vai a ser o Fabril o primeiro rival deste 11 ideal, e nos vindeiros anos, pois, esperemos que se poidan enfrentar a outros equipos. Esperemos que este dirixido, sabremos agora dentro de un pouquinho, polo mellor adestrador, tamén se quere e pode, pois eles estarán e, bueno, completaremos un pouco a convocatoria cos demais premiados. Esa é a pequena sorpresa, que, bueno, está nas vosas mans, se o 26 ou 27 de xuño queredes enfrentarnos ao Fabril, e, bueno, a vosa disposición cando digades. Bueno, pues unha oportunidade de xogar con Fabril. E que dicir, Alberto, se sorteou a posibilidade de xogar contra o Depo. O Depo ten unha temporada cargadiña, de feito vai a xogar ao outro lado do Atlántico, ten partidos en Argentina, ten partidos en Colombia. Oño, os partidos en Colombia, hai que revisar a maleta que se viene de volta, que hai que pagar a débeda do Depo, pero de fútbol, non fagamos tratar. Bueno, imos cos 5 premios principais da noite, e hai que recordar unha vez máis que son votos que escolleu ese grupo de 150 persoas. Isto, os de Que Pasa na Costa quere que o recorden moito para que despois non lle andedes no lombo. É unha cousa moi, costume moi daqui, botarlle por pouco. Ese grupillo de 150, pois foron, como dicía antes, persoas vencelladas ao fútbol costeiro, e foron os que votaron para dar estes premios. Así que, imos cun premio novo, porque este ano quisose premiar, pois, a un dos motores do fútbol da Costa, a xente que mantén viva esta, que está claro, decíamos ao principio, son os futbolistas, son os directivos, son os patrocinadores, pero son as aficións, son os xiareiros. É un ano onde se viviron cousas espectaculares, como a historia famosa das bufandas do Camelle, que se puderon ver bufandas do Camelle en calquer punto do mundo, os do Zas, que sempre están aí apoiando o seu equipo, a Marea Azulona, que se volcou co título do Corme,
ou, por exemplo, o Valle, que aí podedes pasar por Valle e ver como está todo galanado de verde e azul. Eu pasaba por ali todos os días e digo, mira que xita no dedo aquí, macho. Ai, pero tamén sobre todo do Valle. O Carral, que fin de semana tras fin de semana está cheo para ver o Sofán, ou esas cores que podemos ver tamén, as cores blaugranas no campo de fútbol da Estirana, o Xosé Luis Vara, o autobús do Seaia que celebrou o ascenso, a xente da Meixenda que se quedou aí a piques de poder celebrar o ascenso. Bueno, pues muitísima xente, desde logo, que merecería un premio. Para entregar o premio mellor afición, imos chamar a Noelia e a David Lourido, que son, pues eso, xente moi vencellada ao fútbol costeiro e que, repetimos, un premio que se entrega para a votación desos 150 membros do xurado. As afeccións que están nominadas, mentras eles van subindo aquí arriba, son a do Camelle, a do Outes, do Sofán e a do Corme. Son moitas delas as que poderían levar o premio, sobredes unha que finalmente vai levar, e esa é, con 30 votos, a Mareda Azul do Corme. Suso do Torriña está intentando dirigir a orquestra. Suso dice, nada, que se non quere que vamos, non? Aquí temos unha representante desta Marea Azul, de David Lourido, de Noelia, da Estación de Servicio de Batarra. El premio de Batarra me lleva a la atención. Premio de Marta, outro premio, o premio que otorga a representaciones Juan a mellor directiva. Así que vou a pedir que suba por aquí Juan Silva, que sabe ben o que é estar nunha directiva, desde logo que sí. As directivas, desde logo Juan, as directivas que optan este premio son a do Outes, a do Baio, a directiva do Sofán e tamén a directiva do Dumbría. A gañadora deste cuarteto é, con 30 votos, premio a mellor directiva para a do Dumbría. Vamos a colocar un aplauso porque o premiado acaba de sair agora do... E aí está ese premio para a directiva do Dumbría. 30 votos. Como a mellor directiva nesta terceira gala do fútbol costeiro. Imos seguir co premio Fútbol Táctico o mellor adestrador. E dende logo un placer chamar aquí ao escenario para recibir, neste caso, para entregar ese premio a Juanjo Vila, Juan José Vila, entrenador nacional de nivel 3, entrenador UEFA Pro, director de Fútbol Táctico, que é esa revista que naceu aquí, na Costa da Morte. Por certo, podedes, cando pasades por Colistanco, podedes ver por ali Fútbol Táctico, bueno, pues esa revista que é unha referencia no mundo dos adestradores e que empezou na Costa da Morte e que xa está conquistando o mercado chino. Non pode estar con nos hoxe Juanjo Vila, desde aquí enviamos un forte saúdo, pero imos mostrar de todos os xeitos, e na que non está aquí hoxe connosco, ese traballo, un bo traballo que realizan os amigos de fútbol. Manu Roque,
Outes e Lentejo do Corme. O gañador, con 25 votos, mellor adestrador, Manu Roque do Outes. Félix e Mario na campaña dos valleses, 22 votos para él, 18 para el Lentejo do Corme, 14 para Iván Cancela, premio para Manu Roque. Está Manu Roque con ese premio. Vamos seguir repartindo premios. Bueno, queda menos xa. Este vai ser o premio que otorga Autocares Pombo, o mellor equipo. Vamos a facer chiste con aquilo de poñer o autobús ni nada por estilo. Precisamente o responsable Pombo vai facer entrega dese premio ao mellor equipo. Os nominados, dicimos que vayan subindo por aquí, un aplauso para él. Os nominados son o Malpica, o Corme, o Sofán e o Dumbría. O gañador, con nada máis e nada menos que 80 votos, premio para o mellor equipo, premio para o Corme. Hay que intentar mellorar a foto. Para que recurrir ao Photoshop, podemos facelo aquí, xa. Suso da Torriña recolle. Nada máis e nada menos para o Corme, Dumbría que no segundo con 24, 6 para o Malpica e 4 para o Sofá. Bueno, isto vai chegando xa ao seu fin. Como vedes, pouquinhos premios quedan xa. Queda o premio ao mellor xogador, o premio que patrocina os amigos da Clínica de Fisioterapia SAR. Miki, xogador de fútbol, coñece ben a xente do fútbol costeiro, ademais os coñece cando ten que collerles as mans e arranxados, e buscar a recuperación rápida para poder volver na fin de semana. Así que, Miki Sar, se faz favor, pásate por aquí, sube. ¿Dónde temos por aquí a Miki Sar? Pois a que representación de Miki Sar. Un aplauso. Os nominados a este premio de mellor xogador son Brais, do Corme, Lucas, do Corme tamén, Doro, do Dumbría e Javi Suárez, do Baíñas. O gañador, o premio, ese mellor xogador desta terceira gala con 25 votos é para Doro, do Dumbría. Urquilla de Brais, do Corme con 18, Lucas, tamén do Corme con 11 votos, foi terceiro, e cuarta posición para Javi Suárez, xogador do Países. Está Doro, recollendose a agasallo este premio da Clínica de Fisioterapia SAR, o mellor xogador. Nos quedan nada, dous apuntes nada máis, eu reiterar unha vez máis as grazas a todos e todas vos por vir, as grazas a xente que pasa na costa, porque, bueno, a intención da xente que pasa na costa era presentase a gala algún xornalista recoñecido, alguén con solvencia, alguén que pudera desempeñar ben o papel, non puido vir, entón me chamaron a mí, entón, grazas de verdad a todos vos. E antes de que digamos que podemos sair,
podemos xa dar conta de algo que hai aí fora. Eu quería chamar a Alberto Pose aquí arriba. E o Waldo Cerqueiro tamén? Tamén, veña, va, suba. Veña, Waldo, sube. Mientras ele sube por aquí, recordamos a todos os premiados, e cando remate isto se pode subir para facer unha foto de familia, que está aí Jorge Padre disposto a disparar. Chamo Alberto Pose, chamo Waldo Cerqueiro, porque hai xente que le encanta currar a resto do fútbol costeiro, hai xente que le encanta currar en xeral. O que leva peor é que yo recoñezo. Gusta de traballar, pero así, na sombra. Entón aí se lles ocurriu alguna cousa ao Waldo, e a Alberto, contadnos. Pois nada, eu creo que dende a familia que pasa na costa, que somos poucos, pero traballadores, se cadra, pois sempre o que máis fala, o que máis toma protagonismo é aquí o do Waldo, pero hai outra persoa que para nós é moi especial, na familia que pasa na costa, que é un currante, todos esos esperamos que hoxe tedes, se nos pasou el por delante de seus ojos, e bueno, sabíanos que era un currante, sabíanos que era un tío moi válido, pero o traballo que se fixo nos promos creo que dou mostrado a súa valía, e creo que é o momento tamén de reconocerle porque foi unha persona que foi o pioneiro en dar a noticia deportiva a través dos medios de internet de moitas máis maneiras, e creo que nadie o reconociu, que quede claro que esta idea non é só miña, digo para o premiado, por parte de todos, e bueno, esa persoa é Óscar Santos, que está aí escondido, e que bueno, gostaría moito que todo o mundo lle dera un aplauso. Sabe aí, tanto Luis Porto como Xosé María Lema, o que realmente significa que é o último, e bueno, pois é o último de que pasa a costa. Xa foi quando está sorrindo, Me parece que ten que seguir co tema do ordenador. Bueno, pues dicho, todos los premiados, e cando rematemos a ver se poden subir aquí para facer esa foto de familia. Nada máis, gracias a todos por vir, gracias aos patrocinadores por facer posible esta gala, gracias ao Concello de Dumbría por apoyarnos e sempre estar disposta a colaborar en calquera iniciativa que haxa do deporte. E dito, grazas a todos e todas vos. Oye, Mercedes, eso vale 10.000 euros. No,